Ola, eu son Mariña Lema e son mestra de Educación Primaria, aínda que tamén me coñecen como la profe de Galicia. E non porque eu sexa mestra en Zamora, en León ou en Madrid. Eu son mestra na Coruña, mais era a única mestra que lles falaba en galego todo o tempo aos meus nenos e nenas. Mais hoxe non veño aquí a falar de min, senón a falar do meu alumnado. De todos os protagonistas que ten esta historia, 21 nenos e nenas do Colexio Público CEIP Sagrada Familia, tendes que quedarvos con dúas. Con Emma e con Lauren. Emma é galega nacida na Coruña, mais o seu contacto co galego sempre se reduciu á escola. Na súa casa non se fala en galego, nin se ven debuxos en galego, nin ten amigos e amigas que falen en galego, e, por desgraza, nunca tivera unha mestra que falara sempre en galego. E Lauren é galega nacida en Colombia. E recordo perfectamente un dos primeiros días de Lauren na miña clase. Estábamos na hora de Ciencias da Natureza, que é en galego, e Lauren acababa de levantar a man para dicir a resposta. E, evidentemente, dixo en castelán. E eu dixenlle, estupendo, agora intenta dicirme en galego. E Lauren puxose super seria, cruzou os brazos e dixo, non. E claro, como iba a falar e expresarse en galego, se non tiña as ferramentas para facelo? E a min caíase mal nos pés, claro. Eu viña de dar aulas en Laxe, onde o contexto é totalmente contrario. Só vos digo que dos 2 anos que estiven ali nunca tiven que corrixir a colocación dun pronome. E a miña cabeza viña a pregunta de por que en Laxe sí e na Coruña non? Que teñen de diferentes eses nenos e aqueles. En Laxe, os nenos falan galego na escola, na casa, no parque, cos amigos, cas súas familias, os maiores tamén lles falan en galego. E na Coruña, os nenos e nenas falan galego na hora de galego. E o seu contacto co idioma tamén é moi pasivo, pola propia dinámica das aulas. Ler, escoitar. Os nenos de Laxe falan en galego na escola e exprésanse usando o galego para falar das súas inquedanzas, dos seus problemas, da rifa co compañeiro, do partido do Dépor na finde. E os nenos e nenas da Coruña falan na hora de galego do Samaín, do Magosto, das tradicións, e despois cambian o chip para falar das súas cousas. É dicir, non crean lingua de seu. Por riba de falar de cousas que non pertencen ao seu día a día, falan pouco. E iso xéralles un déficit. E que facemos cando temos un déficit? Ben, se temos falta de luz solar, tomamos vitamina D. Se, pola contra, levamos unha dieta vegana, seguramente teñamos que tomar vitamina B. Pero se o déficit é de lingua, que facemos? Pois tomamos vitamina G. E aquí traio o prospecto. Tranquilos que non o vou ler todo. Ben, comezo. A vitamina G é un suplemento vitamínico especialmente indicado para persoas en idade escolar con déficit lingüístico no ámbito da interacción informal. Os nenos e nenas da Sagrada non é que non saiban falar galego, é que non teñen as ferramentas para facelo, nin a soltura e o vocabulario para falalo. E que podía facer eu como mestre? Eu tiñalles que transmitir o meu amor polo galego, pero dunha forma máis dinámica, máis lúdica, máis divertida. Así que decidimos por ser os protagonistas de vídeos de vocabulario en galego. Entón, mensualmente, investigábamos sobre un tema, creábamos un guión e poñíamonos diante da cámara. Bueno, diante do meu móvil, porque o presuposto en educación é o que é. Continúo. Tomar cada 24 horas. É recomendable acompañar a toma cunha boa hidratación e exercicios complementarios. Os consellos de toda a vida, vamos. Pero innovar non sempre é sinónimo de rachar co anterior. E temos que recuperar o que presta, e os ditados e actividades similares sempre funcionan. Pero podemos darlle unha volta. E en vez de coller un texto que non lles di nada, podemos coller unha canción das Tanxos ou dos Rapantes. A quen non lle gusta o tema dos Rapantes. E se despois temos que facer o avión na clase, facémolo. Pero deste xeito, ademais de ensinarlles vocabulario e ortografía, tamén nos estamos achegando a un mundo cultural en galego ao que moitas veces non teñen acceso.
ollo, superimportante, posibles efectos secundarios. A vitamina G pode provocar subidas progresivas de autoestima. E esta é, para min, a chave do proxecto. Falábamos ao principio de que os nenos e nenas só empregan o galego na hora de galego. E que podía facer eu para chegalos a un ámbito fora do ambiente formal? Pois empregar as redes sociais. Así que os vídeos que elaborábamos subíamolos a nosa canle de Instagram e ali podíanos ver as familias, os propios nenos, os seus amigos e ademais interactuaban con estes artistas dos ditados musicais que lles daban un like ou deixábanos un comentario. Eles, os rapantes puxéronos un comentario de que o fixemos super ben. Estaban super contentos. E ademais tamén comezábamos a albiscar o máis importante dun proceso de normalización, a identidade. Porque de repente chegaba un alumno a clase cuns pendentes de vitamina G superchulos que fixera cunha máquina 3D. E outro neno facía un carteliño para poñelo na cortiza da clase. É dicir, estaban facendo o proxecto seu. E iso provoca que lle suba a autoestima, que se sintan protagonistas. E agora que xa sabedes un pouquiño máis deste proxecto, que tal se coñecedes os seus protagonistas? Quero viaxar por todo o mundo e visitar moitas cidades. Chegou a hora de escoller o destino da excursión de fin de curso. Non hai nada que escoller, está decidido, imos ao Monte Everest. Sí, se conseguimos escalar o cume, seguro que saímos nun xornal. Sabíades que a primeira muller en chegar ata o cume do Everest foi a xaponesa Junko Tabei en 1975? Centrémonos, o Monte Everest é a montaña máis alta da Terra. Estades tolos ou que? Mide uns 8.848 metros e está situado na cordilleira do Himalaya. E iso onde queda? Soame que polos Ancares. Ai, creo que temos que repasar un pouquiño a xeografía. O Everest está situado no continente asiático, marcando a fronteira entre China e Nepal. Quédanos un pouco de desmán, rapaces. Creo que non imos aguantar un voo de tantas horas. Ademais diso, escoitei que hai un monstro terrible ali. Conta a lenda que nas ladeiras do Everest vive o Yeti, o tamén chamado abominable home das neves. Non comeces con paranoias, que diso non existe ninguna proba. Do que sei probas é da cantidade de lixo que acumula esta montaña. O Everest converteuse nun lugar turístico moi masificado. Os alpinistas contan co xo os Sherpas, que son persoas do Nepal que os guían nas expedicións polo Himalaya. Pois os Sherpas veñen de recoller 11 toneladas de lixo no 2024 e din que aínda quedan moitas máis. Que barbaridade! Vaya porcallans, non podemos facer algo? Xa sei, somos ambiente desta xeración, non? Pois podemos ir e axudar a recuperar esta paisaxe recollendo os refugallos. Xa tes a maleta preparada? Arrincamos! Vitamina G, activa a túa lingua! Falábamos antes de que lle subía a autoestima, pois nos primeiros vídeos todos pedían a frase máis curta, o guión máis pequeno, pois porque tiñan medo de trabarse, porque non pronunciaban ben o xe, porque tiñan vergoña. Ui, non sei a que lle dei. E despois pedían ter un guión con máis papel, o texto máis longo, porque sabían que o podían facer ben, porque xa tiñan esas ferramentas e ese vocabulario, e tamén porque querían chupar cámara, non o imos negar. E agora temos que volver atrás, recordades a Emma e a Lauren. Pois Lauren acabou perdendo a vergoña por falar en galego, en parte por adquirir esas ferramentas e ese vocabulario, e en parte porque o practicaba todos os días, tanto cos vídeos de Vitamina G como falando todo o tempo na clase. E iso provocou que o cambio fora tan radical que no primeiro vídeo que gravamos repetimos a súa frase 10 veces. E non había maneira. E iso que era cortiña. E a última non fixo falta máis que gravala unha vez. E tiña un texto enorme. E no caso de Emma, recordo unha das primeiras titorías que tive en casa súa nai,
abriu a porta, chegou e díxome: Emma está encantada con el proyecto del gallego. Hasta nos pide que lo hablemos en casa. Y yo lo intento, pero su padre, el pobre, que es de Badajoz... Emma sempre estivo super implicada, super ilusionada co proxecto, pero houve dúas cousas que me fixeron ver que de verdade entendía a importancia de falar en galego. E a primeira foi que se converteu en neofalante. Só con 10 aniños falaba todo o tempo en galego. Cunha soltura impresionante. E a segunda foi que me dixo que de maior quería ser mestra, como a min, para facer todo isto na súa aula. E este ano xa non estou na Sagrada, pero outro día escribíronme, Emma e Lauren, pois porque querían verme, e quedamos a merendar. Quedei con elas e con outras compañeiras e contáronme pois que tal o inicio de curso, como era o mestre novo, a rifa que tiveran con algunha compañeira, que lles gustaba algún mociño, e fixérono en galego. E falaban tan ben, tiñedelas que ver, era impresionante. E ese era de verdade o obxectivo de Vitamina G, que as nenas da Coruña fosen un pouco máis como as de Laxe, e que non visen o galego como unha actividade avaliable, senón como unha parte delas, que o galego fosen elas. E os mestres e mestras temos unha gran influencia na nosa alumnada e, polo tanto, unha gran responsabilidade. A Vitamina G é como unha semente. Resulta moitas veces difícil non caer no pesimismo tamén, despois de ver as análises sociolingüísticas que poñen o foco no pesimismo, pero o xardín non se fai nun día. E Emma e Lauren son dúas pequenas floriñas que comezan a medrar. Se na miña aula hai dúas, na túa hai dúas, na dela hai dúas, igual en todo está perdido. E con Vitamina G podemos acadar unha fermosa primavera.